bueno, somos un equipo que queremos, temos moita ilusión por facer un bon campeonato, xogamos con bastante boa intensidade, e bueno, o grupo desde logo está bastante ben. Bueno, se digo como sempre, como cando compites é ganar. Entonces nós temos un primer partido contra Navarra, que xoga ali na súa casa, e despois o día seguinte contra Cataluña. Entonces, bueno, tratar de ganar os dos partidos e tratar de pasar a siguiente fase, que será no mes de febreiro. Me dixeron se podía facerme cargo delas, en aquel momento eu estaba no paro, estaba sin entrenar. Bueno, pues empecé un pouco como medio favor, porque en aquel momento se había marchado o anterior seleccionador. Bueno, este ano, pues acudiendo desde o principio, desde logo que está encantado. Televisión galega, que é un pouco toda, que quere proteger un poquinho pues, o que é galego, o todo que representa para Galicia, pues de vez en cando, non digo sempre, pero de vez en cando televisar un partido un momento de un sábado pola tarde, un viernes á noite. O fútbol galego desde terceira, desde fai moitos anos, mantén o nivel de espectadores en moitos sitios, entonces pues creo que non, que eso non para baixo non vai, Xa había seleccións e todo o mundo nos sentíamos moi orgullosos de defender a Galicia xa nos anos 70, ¿no?